En Vigo estanse a crear novos proxectos no eido das novas tecnoloxías. Entre esas novas apostas está a plataforma Vigotech. Susana Álvarez. Vigotech é a unión de 16 grupos de traballo formados por uns 700 profesionais das novas tecnoloxías, na súa maioría enxeñeiros. O seu obxectivo é compartir experiencias e coñecementos en distintas xornadas e encontros, pero sobre todo dar visibilidade ao traballo dos profesionais deste sector na área de Vigo. Falan de novos proxectos, sistemas ou problemas. Xuntos tratan de manterse a vanguarda tecnolóxica e queren que o mundo coñeza a capacidade dos profesionais vigueses. Por iso, crearon Vigotech. O que intentamos é, sobre todo, transmitir o coñecemento, a experiencia en algúns casos de moitos anos traballando, a especialidade noutros casos de coñecementos moi específicos. Se nese reciclase podes facelo con que outra xente te explique como facer as cousas, que novas tecnoloxías hai, é tempo que ti aforras. É unha forma de crecer personalmente, profesionalmente. Un deses grupos de Vigotech é Galstech, que se creou para dar visibilidade ás mulleres nun sector en que aínda son minoría. Tengo ido a eventos aquí en Vigo, donde solo fui la única mujer. Y yo pensé que esto no podría ser, que tiene que haber más mujeres en la tecnología. Y después de 48 horas ya éramos 40 chicas de Galicia que nos dedicamos a la tecnología. Hoy en día somos 56. Consideran que Vigo ten moito potencial. Afanse cousas moi importantes aquí, hai xente que é moi boa. Eu creo que está nunha situación boa, o malo que moitas veces é tan importante facer como contar. Eu creo que non se conta tanto, que nadie valora o que se fai en Vigo porque non se conta. En total son 16 grupos de traballo os que forman parte de Vigotech, cuns 700 profesionais asociados.